Abrir unha venta dende Foz e chegar ata New Jersey. Ou a capital de Turquía, Ankara. Unha xanela a que María José Villarmea se asomou dende Facebook para dar saída ao confinamento entre amigos. Tebo aceptación e foi invitando xente de uns sitios, de outros, de unhas vilas a outros povos, a outras comunidades, a outros países. E agora estamos, sobre todo, nas 10.000 10 persoas. Que a diario tende a miña fiestra, comparten fotos e vídeos para dar a benvida a un novo día, a mosar o mar, as praias, o rompente do día ou a caída da noite. Danse os bons días, as boas tardes, os, é dicir, fan moita piña entre, entre distintos minigrupos, dos grupos, e iso é tamén pois, bonito nos tempos de hoxe que tampouco non temos moitas outras formas de relacionarnos imaxes para acurtar distancias mesmo na proximidade. De xente que vivía no mesmo, no mesmo edificio e, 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 e nin se coñecía e viron as mesmas vistas o edificio de seus pais que iso tamén e, de xente de ai, dalle un pouquinho pali a foto a próxima vez que quero ver a casa de donde nací ou donde tal é todo pois, bueno, é entrañable de xente que está vivindo longe A foto da portada é dunha das súas dúas fillas A da horta da boa subiu unha a súa tía. Neste momento hai preto de 20.500 publicacións que seguen chegando de todas as partes do mundo para asoñar nun novo amencer.